Manu, este é o teu Manu. A xente non quere mirar. Manu vai colocar o balón. Está o especialista do lanzamento de pelota do Lugo. Manu colocando o balón. Dalle calor, Manu. Vamos, Manu. Xa che digo, Manu. Aulés intenta poñer o nervioso. Venga, Manu. Dalle, Manu. Marca, Manu. Por favor. Venga, Manu. Dalle, Manu. Dalle carreira. Aí vai, Manu. Manu, Manu, gol, gol, gol. Everyone seems to know the score. They've seen it all before. They just know they're so sure. Moi boa, xente, benvidos un día máis a 2 días despois, o noso sexto programa, Vieito. Que faz? Estou aquí. Que andas facendo? Ultimando os últimos detalles para este excepcional 2 días despois, un día máis. Hoxe que, bueno, xa seguiremos como sempre, ademais de outras moitas cousas, pois falando un pouquiño de como foi a cousa, como foi a jornada en segunda B en terceira división. E xa parece que se empezan a decidir as cousiñas. Si, eso parece. Tivemos nos un fin de movidiño, estivemos por Boiro, que, por certo, imos traer unha bomba a Canle, non queremos tampouco desvelar moito, ainda que creo que acabo de dicir bastante xa. E bueno, a xornada, a verdad, que deu bastante de sí. Deu moito de sí. Está a preferente tamén emocionantísima. E bueno, como decías, estivemos en Boiro, ali en Barraña, vendo o Boiro Noia, partidazo, derbi do Barbanza. A verdade é que alucinamos que a afición que ten o Boiro. Era a túa primeira vez en Barraña? Non che pregunto. En Barraña, sí. Claro, a miña tamén. A miña tamén. Boiro xa coñecías? O que? Boiro, esa terra tan bonita que Boiro xa coñecías? Xa coñecía. Teño enfrentado bastantes veces ao Boiro. O que pasa é que, bueno, ao ser categorías inferiores, pois noutros campos. Eu tamén, eu xoguei contra o Boiro, que de feito recordo que nos metieran un palizón. Era o mellor equipo. Sempre teñen equipos bons. A parte a canteira sempre ten xogadores bons e sempre son equipos que xogan moi ben ao fútbol e moi complicados de ganar. Zona de mar, mariñeiros. Mariñeiros e outras cousas, pero bueno. E outras cousas, que vimos de todo. Sí, que vimos de todo. Bueno, sí. Nada, eso. Que para ser domingo que nos tomou a atención. O bo ambiente que había, o ambiente festivo que había. Sí. Pois nada, Vieito, cando queiras comezamos, podemos empezar por terceira, por segunda B. Hoxe, por certo, bueno, ímos facer seguindo que a introdución, hoxe temos varias noticias que dar a nosa xente. Efectivamente, sí, sobre todo un par delas así ben quentiñas. Se queres podemos dar algunha agora xa. Podemos dar agora unha. Eu daría polo medio, que de momento estamos cantas persoas estamos simultáneas? 14. Pode ser 11. Bueno, aínda estamos pouquiños, eu esperaría un ratiño. Empezamos cos resumos. Sí. Empezamos cos resumos. Vamos entón, cos resumos de segunda B, veña. O Celta B que empatou a 1, se non me equivoco, contra o Burgos de Saúl Berjón. De Saúl Berjón, sí señor, entre outros moitos. E a verdade é que, bueno, o Celta B deu unha imaxe, a pesar de que puido perder o partido ao final, pero porque o Burgos apretou, pero deu unha imaxe de equipo que vai competir hasta o final, porque este Burgos é un auténtico equipazo, Sí. Un auténtico equipazo. Eu xa fui moi pesado con isto de Saúl Berjón, pero sorprendeume. De feito, a xogada do gol nace nas súas botas e o perigo todo do Burgos veu das súas botas. Sí, por esa banda. Despois estivo moi ben. A mí tamén me gustaría quedarme co partido do Celta con Álvaro. Sí. A pesar de non ser o partido titular do Celta B, o tío, sobre todo, sacas unha man no minuto 88, creo que foi, espectacular. Sí. Tamén, bueno, sí, pero tivo casi, por certo, estou vendo aquí nas imaxes a lesión de Lautaro. Mira, a xogada que falas ti, paradón tremendo de Álvaro, pero ollo Lautaro que non sei que foi dele ao final, tiña unha lesión no tórax, non? Ou como era? Sí, algo lle pasou, non sei exactamente o que foi, pero sí. Marchou en Padiola do campo. Sí, tivo problemas físicos, tivo que retirarse, a ver, a verdade é que non sei, non esquecime de mirar despois que lle pasara, nin se vai para largo, nin como é o tema. Que che iba a decir, que estamos vendo xa o combos, pero quero che facer unha pregunta sobre o Celta. Sigue tendo opcións?
Sí, por suposto. Eu creo que incluso despois deste empate co Burgos, incluso ten máis, está empatado a puntos ca Cultural Leonesa, que son os terceiros clasificados. E bueno, ten que recibir a Cultural en Balaídos. A ver que pasa. Sí. O gran Onésimo, a ver que fai. Por certo, estamos vendo xa o partido do Compus. Non sei se viches o primeiro gol que marca o equipo de Iago Iglesias, o árbitro, que estorba o xogador do... Porque mira, veño do directo que estaban en Twitchos de Fica coa bola con Miki, e Miki dicía que o árbitro ao final, nesa xogada chave, que se inventa un penalti a favor do outro equipo, pois era un pouco para compensar, que lle deu esa sensación. Mira o gol primeiro do Compus, de Josiño. Sí, o que pasa é que, bueno, tampouco sei eu que compensación hai que facer aí, non? Ao final o árbitro está mal colocado. Está claro, pero é a mítica de que ti gocas a favor ou perxudicas un equipo, despois é como que intentas... Bueno, eso, cousas de árbitros, non sei se anda por aí Laca. Por certo, dinos de avisar que o de Lautaro que quedou en contusión, que non é nada grave. Moitas grazas ben informado. A David César sí. Por manternos informados, sí señor. Así dá gusto. Boas noites ao chiringuito do Depor. E a Maki, claro. Bueno, fiel. O dito, vimos ver agora expulsou o árbitro a Roberto Baliato e despois chegou esa fatídica xogada na que se inventa un penalti que eu vieito non entendo. É increíble. Eu, a ver, na tele tampouco se aprecia moi ben con que lle dá, pero eu creo que é ca cabeza clarísimo. O sea, que a man fixo que non é. Man seguro que non hai. Pero bueno, non sei, unha decisión destas que non se entenden moito é que prácticamente sentencia, o sea, finaliza a Liga do Compus, non? O mellor ganando ainda tiñan algunha acción, agora prácticamente dan por finalizada a temporada. Que por certo, parece que Roberto Baliato, según o expulsaron, puxos a camiseta do outro equipo e rematou el ese balón. Fíjate, non sei se ves as imaxes. Bueno, da igual. Sí, é parecido. Sí. Bueno, pois nada, así que o partido 1-1. Unha pena que o Compos ahora prácticamente queda fora da loita. Sí, agora, bueno, vai ser importante a súa participación, a ver se lle fai algún favor aos equipos galegos. De feito, para a semana xoga en Numancia, xoga en Soria con Numancia. E bueno, a ver que pasa. Pero sí, ahora mismo está a 5 puntos, foi complicado. Despois repasaremos as clasificacións. Estamos vendo o partido do Coruxo, que no fin foi o sábado partido, creo. Verdade? Sí. Recordo que un par de sieiros do Coruxo falaronnos por Twitter dicindo, porque aquí esta xogada de Silva é unha tolemia, dicíndonos que tiñamos que cambiar a Silva, porque no vídeo este do Tier Maker, acordas, te cometimos en cativeiro, sí. E madre mía, dende aquelas parece que ve o vídeo e intenta calarnos a boca. Que xogador. É que Silva está nun momento de forma espectacular, realmente. Ostras, está nos partidos de fase foi decisivo en todos. Esta semana volvemos a ser. Sí. A verdade é que increíble. É que non ves, cabo, que nós somos uns cracks para levantar xogadores. O do Lugo. Ao final, os xogadores necesitan un pouco de cera para espabilar a poñerse a xogar. Menos un xogador, que é Claudio Bobú. Menos un xogador, que non espabila nin a paus. Bobú, por moito que lle digamos, non marca, tío. Non... Bueno. Mira que o intentamos, pero tío, nada. Vitoria chave do Deportivo, contra o Numancia. Moi ben, moi ben. Gran vitoria. Sí, bueno, solventes, aproveitando o balón parado. Primeiro gol nun córner, segundo gol de penalti. Bueno, o primeiro é de xogada, é un testazo de Borges, pero bueno, sí, de balón lateral, sí, bueno. Sí, é certo. Pensei que era de... Despois marcou o Numancia, e xa ao final, pois unha man un pouco extraña que acaba convertindo Miku ese penalti. Sí, mira, agora que vimos os 3 penaltis, que opinas de cada un deles? Pensas que son penalti os 3? Pensas que non hai ningún? Pensas que hai algún sí que é penalti e outro que non? É que xa ves como están o tema das mans, que non sabes se son ou non. Para min o do Compos non é nin de broma. O do Depor é tan... Para min tampouco é, tío. Para min tampouco é. Aparte, o balón vai hacia ningún sitio. Hacia o córner, totalmente involuntario. E para min o do Celta B, que o mellor, bueno, non é unha ban, pero o mellor é o que me ofrece máis dúbidas, pero eu creo que tampouco é un penaltiño. A mí parece un penalti. Bueno, por certo, xa por último vimos así modo expreso o resumo do Pontevedra, que empatou a 0 e tivo bastantes ocasións.
Estánnos dicindo no chat que opinemos de que o Depor se negou a participar na Superliga. Boa decisión. Boa decisión, Sí. pero bueno, aínda están a tempo, agora que se están borrando parece ser os equipos ingleses. Igual o Depor ten aí a súa Sí. a súa última bala para participar. Non imos Pode falar, ser, pode non ser. imos falar da Superliga porque bueno, porque madre mía. Bueno, que facemos? Vemos a clasificación de segunda. Vemos a clasificación de Veña. segunda B, pois. Pois Son moi mira, interesantes. sí, o primeiro grupo que falábamos, o Burgos, que ten un auténtico equipazo, primeiro Está clasificado, clasificado, xa, sí, está sí, sí. clasificado xa. Valladolid Promesas, Cultural Leonesa, Celta B, Zamora e Unionistas. O Celta B empatado a puntos con... É que está todo nun pano. Está todo igualado. Sí. Mira, o que che comentaba eu penso que o Celta B esta semana xoga creo que recibe, bueno, ten que recibir a Cultural, Sí. que é un partido chave, e despois vai a Burgos a xogar o último partido de Liga, co Burgos xa clasificado. Entón, bueno, pois a ver, eu sí que lle vexo opcións ao Celta, e aparte pareceme moi ben. Sí. Despois temos o Depor e o Ferrol, o Racing, que saíron bastante beneficiados desta xornada. Que por certo, o Sí, Racing sí, claro. non tiñamos o resumo canto quedou o Racing. Gañou. Sí, 2-0. Gañoulle 2-0 ao Marino. E bueno, a verdade é que un partido resolto con moita solvencia e moi ben para seguir aí. Para a semana o Marino recibe o Depor, o Langreo, o Racing de Ferrol e vanse xogar media liga, me parece a min, ese partido en Soria entre o Numancia e o Compos. Sí, señor. E despois eso, está aí o Numancia loitando por quitarlle un posto a Depor ou Racing, pero bueno, esperemos que non pase. E como dicíamos antes, o Compostela que xa está bastante lonxe dos dous primeiros postos. Moi complicado. Bueno, eu penso que é cousa de tres, a Sí. verdade, o de meterse na primeira ref, pero bueno, a ver. Sí, señor. Tamén anda o Langreo por aí, me parece que é. Sí, o sí, Langreo pero con bueno. 29. Nah, a loita vai estar entre eses tres, penso eu, Deportivo, Racing e Ten toda a pinta, Numancia. sabe? Pasamos entón ao Ten grupo... toda a pinta, pero Sí, xa sabes como somos nós tamén, de gafes. aí así está. que, o mellor, Non vou dicir nada. acabamos o Langreo, o Compos Sí, señor. A ver. Despois, no grupo da permanencia, Pontevedra, Coruxo, os dous galegos de primeiros, e o resto danos igual. Oviedo, Salamanca, Lealtad, bueno... Danos igual, pero fíxete que está Sí, todo todo nun moi pano. comprimido. Exactamente. Hai 5 equipos en 3 puntos. Sí, sí. E ao final, o Pontevedra, a pesar de que tiña moitas baixas, pero eu creo que está dando unhas sensacións malísimas, porque aínda que vaya un punto por encima do Coruxo, eu penso que non hai dúbida sobre quen está ofrecendo mellores Ostras, o Coruxo está esta semana barrendo, Sí. 4-0 con o noso amigo Silva totalmente enchufado. Desfasado. Vai haber que facer unha entrevista, A porque o Silva, mellor tipo pedíndolle tamén perdón. está un pouco enfadado por nós. Pedirlle perdón, sí. Metelo, Pedirlle perdón, señor. sabes, vais ofender, vai dicir, metiche desme no mesmo saco que Bobú. Bueno, da igual. Ollo que nos di aquí, coméntanos aquí o chiringuito do Depor, que eles pensan que se van meter o Depor e o Numancia, E con Numancia é un equipazo. É un equipazo. Pero o Racing tamén. Ten que xogar, o Numancia ten que xogar co Racing aínda. Na Entón, Malata. bueno, Na Malata. sí, aí Moito vanse, sí, aí vanse decidir bastantes cousas tamén. Sí, señor. Imos ca terceira división, Vieito. Imos ca terceira división, pois. Veña, imos con ela. Os resumos da terceira. Ben a Liga. E agora... E agora parece que nesta segunda fase que están... Talle costando. O sea, eu non apostaría por eles dous, por exemplo. Sabes o que pasa? Tamén equipos como Somozas ou resumos. Que Dime. pena que non este hoxe o Laca por aí, porque hoxe sí Sí, que o mellor que lle caían paus, porque a verdade é que Día as polémico. situacións dos árbitros esta xornada, non sei, a mí non me deixaron nada contento, a verdade. Día polémico en canto a arbitraxe. Batistuta Hurtado, sinala YGT. Bueno, sí, ten Gabriel Omar. Ten unha idea Batistuta. Bueno, imos que as clasificacións rapidiño, que temos que dar paso a Mou e anunciar un par de cousiñas moi interesantes que xa se nos esquece, porque estamos falando aquí de fútbol, Vieito, cuidado. Do que máis nos gusta, Sí, Cabo, sí. do que máis nos gusta. Peña, rapidiño con isto, ou que? Sí, Xa falamos todo, así que mira, Bergantiño, Sarenteiro, que están aí ben arriba, Polvorín, Arosa, Somozas e Alondras. Ese sería o grupo do ascenso. eses entrarían do terceiro ao sexto no playoff. Todos, exacto.
Bergantiños e Arenteiro subirían directos, e os outros Despois, 4 irían a playoff. o Racing e o Choco agora mesmo ocupando eses outros 2 postos que dan acceso a playoffs, Estradense, Rápido de Bouzas, Fabril e Silva. Despois, E aquí, sí, dime. aquí, bueno, o que falábamos antes, un pouco cousiña de 3. Vilalbés, Choco e Estradense, Sí, para señor. meterse no playoff. E por último, no grupo da permanencia, Cese de Arzúa, Viveiro, Ourense Clube de Fútbol, que gañou ante o Estudiantil en Santa Isabel. O Viveiro tamén gañou un 0 na casa. Barco cuarto, Ribadumia, Ourense, Fisterra. O Fisterra moi ben tamén, con Adrián Macai marcando. Atios, Agrupación Estudiantil, As Pontes, Paiosaco e Pontellas. O Paiosaco tamén gañou. Sí, e aquí é un pouco pronto para dicilo porque son máis xornadas, pero eu penso que a derrota do Ourense xa o mete un pouquiño aí cara abaixo, e Sí. que o mellor é cousa de 5, Cabo, non sei como ves ti. Sí, bueno, a Unión Deportiva Ourense ten un partido menos, igual co Ribadumia, entón Xa, o mellor con esa... Sí, pero sí, tes toda a razón Falo- que hai un furato entre... Ademais faleche un pouquiño de sensacións tamén. Arzúa e Viveiro son dous equipos moi fortes, e que tampouco fixeron mala tempada, ainda que se meteron aí. E despois Ourense Clube de Fútbol e Barco, para min son dous auténticos equipazos. Sí. Están aquí, pero podían estar o mellor no primeiro grupo, Sí, no de xogar sorteos. sí. Os 4 primeiros agora mesmo, eses Cese de Arzúa, Viveiro, sí, tamén, Ourense Clube de Fútbol e Barco, o que diste, tal cual. Bueno, Son equipos moi fortes, Sí. moi fortes. confírmanos polo chat o meu mellor gol que chamanlle Perla a Brais Calvo, e non nos sorprende nada, Perla Calvo. A Moi Perla, ben, Perliña. Imos ca preferente, que estamos disfrutando moito da preferente últimamente nós. O primeiro A grupo, verdade? Atlético Arteixo 1, perdeu na casa contra o Vitoria, Betanzos 1, Santirso 1 e Atlético Montañeros 2, Laracha 0. Vemos a clasificación que o Sofán vai como un tiro, Vieito. O mellor é... 5, sí, aparte 12 goles a favor, un en contra. Sabes o que pasa? Moi Que ben. o Sofán Dime. creo que perdeu o primeiro partido en Betanzos, pero quitaronlle os puntos ao Betanzos por alineación indebida. Ai, Entón, certo, súmanlle certo, 3 sí, sí. puntos ao Sofán, e son 5 vitorias. Coidado co Sofán, Sí, o Sofán, bo equipo, sempre, de Carballo. Estamos agora no grupo do Boiro, o partido que fomos ver, este Boiro 3, Noia 1, que bueno, xa é spoiler do resultado, pero bueno, seguro que xa o sabíades. O Pino 2, Sí. primeira vitoria da historia do Pino en preferente, Vieito, contra o Dubra. Sí, señor. E Xallas 1, Sí, señor. Puebla 2. Sí, Nada. bueno, respecto ao partido que fomos a ver, o Boiro Noia, o Noia chegaba imbatido, moi bo equipo, pero o Boiro, a pesar de que o Boiro tiña baixas, que por exemplo preguntábame se xogaba Jorge, o que, bueno, estaba no Jorge Estradense, Casal, que Jorgito. xogou agora o Boiro e tal. E non xogou. Pero bueno, así é todo, o Boiro viñe moi bo equipo, cabrón. Non sei Sí, que sí. pareceu a ti, pero para chegar ao Noia imbatido e tal, Boiro Mira. e sobre todo en Barraña, que é un campo que apreta Exacto. moitísimo, vai ser, eu vexo candidato. A xente que está polo chat, se non fuchedes a Barraña, tedes que ir a vivir ese ambiente porque é unha afición de outra categoría sen ninguna dúbida. E o equipo tamén, moi bo equipo. Xa veredes o vídeo que quedou moi chulo. Sí, señor. Vale, pasamos agora ao grupo de Lugo, que a Sarriana sigue líder, Santa Vallés 2, Foz 1, Club Lemos 1, Sarriana 3, moi ben a Sarriana, golpe de autoridade aquí, e Ribadeo 1, Residencia 2. Primeiro Sarriana, pouco máis. Moi ben a Sarriana. Sí, bueno, un equipo tamén que leva moitos anos ao bo nivel, igual co Residencia, equipos históricos. Sí. O Lemos tamén está un poquinho máis destacados eses tres. Hmm. E imos co sur xa. Sí, Polígono a zona San- sur de Galicia. Polígono San Ciprián 2, Berín, clube gafado por min, porque dixen que iba a ascender e vai último, Belle 1, Nogueira 2 e Barbadás 1, Atlético Arnoia 0. Barbadás, líder do grupo. Barbadás si cometiches ti entre os que iban a ascender, non? Metino eu, sí. Vou me acordar. Sí, o Barbadás xa. Eu o Barbadás coñezo bastante porque é un equipo que estaba sempre no grupo sur co Estradense, sempre estaba cara arriba. De feito, algún ano creo que xogou en terceira división tamén, varios anos. Mira, di Xoel Laya polo grupo que somos gafes, que cando fustes ver ao Pino non gañou. E tampouco gañou os outros 3 partidos que xogou. Ese é un pouco ventaxista Ventaxista, tamén. Xoel. Por certo, temos o balón de Xoel para darcho. Así que cando queiras pasa pola oficina e recóllelo. Bueno, Pola nosa sede, sí, pola señor, nosa sede. pola nosa sede. Imos xa con... Temos sede. Sí. Temos sede de beber e máis da outra. Onde estaría a nosa sede, Vieito, se tivésemos unha sede? O sea, Pois estaría...
non sei, estaría nun punto medio entre as nosas residencias habituais, supoño. Que podería ser, por exemplo, Santiago. Nah, A capital, na que capital. aburrido. Eu pensei que iba a decir unha aldea aí no medio do monte ou algo así, En guapísima. Toques, en Toques. En Molaríame que fora en Toques, Toques. en Toques, gústame Toques. Vale, imos xa, estamos liando aquí. Valladares 1, Porriño Industrial 1, Cultural Areas 1, Juvenil Ponteareas 3, Mondariz 1, Caselas 3. Aquí, o Porriño Industrial, último tamén o Gafei, dixen que iba a ascender. Eu tamén, eu por Sí. industrial creo que tamén non. Sí, sí, sí. Pero Bueno. sí, o Cultural Areas tamén o dixen, que conste, que tamén é un equipo, potentillo. Sí, señor. Pero sí, somos bastante gafes, o sea, non sorprende. Que para nada. cascaos estamos, madre mía. E xa para rematar o grupo de Pontevedra, Umia 2, Pontevedra B 2, Cultural Beluso 0, Xuventude Cambados 2, Gran Peña 1, Vilalonga 0. Pontevedra E B aquí sigue primeiro. o Beluso tamén o que faríamos. Porque No, ainda non gallou, perdeu no. os partidos. Pero o Beluso mellor falamos si... nada do- Temos que ir facer un partido do Beluso, a facerlles unha reportaxe, saberás como gañan. Imaginas? Pode ser, sí. Bueno, xa Pode ser, todos tamén andará, pode ser. como sempre dicimos. Bueno, a ver, sen máis dilación, imos dar aquí un par de noticias rápidas e damoslle paso a Mou. Ou que? Sí. Cal é a Sí, cal queres eu dar de diría que sí. primeira? Eu, indiferentemente, a que ti queiras. Veña, de primeira diremos o tema das camisetas, que Vale. xa, bueno, como xa sabedes, xa anunciamos a semana pasada, comezamos a vender, a poñer a nosa roupa de Non Vale Furar, edición limitada a venda. Bueno, faltábamos as camisetas, de momento só tiñamos as chaquetas e as sudadeiras, e agora xa tedes estas fantásticas camisetas a venda. Vamos, Manu, este é o Manu. A camiseta negra. Non sei se estás por aí a negra, Cabo. Non a teño por aquí, teño azul, pero o que, nada, estamos moi contentos polo recibimento que tivo a roupa, as chaquetas, as sudaderas. Gracias a todos os que comprástedes. Agora, por 10 euriños, tedes unha camiseta de Non Vale Furar que está genial para o que vos dé a gana, para sair correr, de pixama, para ir a unha boda. Para... A ver, ponte de pé aí, Cabo. Vou coller outra. Pero para vais a me enseñar. ver a parte de abaixo e teño un pijama. Bueno, non, vouche dicir a verdade, A ver, estou en calzoncillos, vieito. Non me poño de pé. Bueno, e nada, 10 euriños a camiseta, ides como auténticos galáns, que é o que parecemos nós. Galácticos, Sí, sí. como auténticos galácticos. Bueno, e damos a outra noticia, xa sabedes, as nosas redes sociais, todo o que queirades, estamos por aí, hai prendas limitadas. Sí, están as fotos e todo eso. Podedes contactar con nós e colleres algún dos puntos de recollida que temos, e se non por 20, que bueno, hai que pagar 2 euros de gasto de envío. Pero bueno, funciona moi ben. Pero bueno, mandámolas a todos lados. Sí. A segunda noticia, unha noticia que pode cambiar o rumbo desta canle. Porque... Da historia do... De Non Vale Furar. dos vídeos. Da historia, Sí, da historia de YouTube e de Twitch e de todos lados. Madre mía. Efectivamente. Pois nada, estivémoslo falando, xa o estemos falando, de feito foi en Quisa da semana pasada, me parece. E bueno, temos a idea de pasar este directo a Twitch. Facelo en Twitch, como sabemos é totalmente gratuito, igual, o que pasa é que pensamos que vai mellor para... Sí. Mellor, é unha plataforma que funciona mellor para os directos que YouTube, entón... Sí, vemos que Aparte, hai outros compañeiros que, como Fica coa Bola, Terra de Goles, que lle está indo moi ben en Twitch, e dixen, pois ímonos pasarnos tamén a ver que pasa, a ver se o sabemos manexar, que temos que mirar un par de tutoriais, porque senón, desastroso. Pero Vale, bueno, será. é algo que nos caracteriza tamén. sí, é eso, é totalmente gratuito, igual que YouTube. Despois, ademais, subiremos seguramente os directos ao día seguinte a YouTube para os que non podades ver ao momento, e listo. Claro. Pouco máis. É pouquiño máis. Pois nada, pasamos a... Por certo, hai que falar da enquisa de Twitter, que hoxe tamén está guai, pero imos dar primeiro paso a Mou, a ver que está facendo o noso analista, e imos xogar un pouquiño. Veña. Mira, Mou, que guapo está hoxe. Parece Como cansado. sempre. Sí que ten cara de estar traballando, estivo traballando. Que tal, Mou? O bo de... Que pasa, rapaces? Como andamos? Que tal estás? Cansado? Estou cansado, pero bueno, con ganas. Con ganas, pero cansado. Pero estou triste, non o vou negar, Eu creo que este deporte tan bonito que nós temos está avanzando cada un lugar que non pensa. Sí, é certo, pero eu creo que xa... Non saquemos o tema Superliga. Sí, bueno, pero bueno, xa non é polo tema Superliga só, eu creo que é imparable. Se non é Superliga vai ser outra cousa, Sí. pero isto está desde os anos 90
ou principios do 2000, mala pinta. Pero sabes, Pero bueno, por eso estamos nós con este Claro. fútbol. Por eso estamos nós con este fútbol, o fútbol humilde, que realmente é un fútbol de verdade, o que ten Sí. cantina con licor café e campos de embarrados, Eu- ese é o fútbol. eu opino igual, agora mesmo tal e como está o fútbol profesional, o fútbol moderno, a min atráeme moitísimo máis un partido así humilde, coas aficións a tope, con, bueno, o que facemos nós, o fútbol que máis nos gusta. Sí, De verdade. totalmente. Non Donde quita, xoga non para- quita que donde me se xoga dolle para por sí. dentro, porque a verdade é que a mí reventame, hinchaseme a vena, como se di. Pero bueno, é o que hai, Sí. Novos tempos. Eu son do Cire, así que non. Times are changing, Mo, como diría Bob Dylan. Menudo inglés, Dylan. menudo inglés. Yes, yes. Bueno, Bueno, Mo, Que? que traes de novo? mítico... Bueno, pois trañovos un pequeno xogo deste duelo particular que estamos mantendo. Voume portar mellor que estade sobre todo a semana anterior, porque sí que é certo que subimos o nivel aí. E gañamos un pouco. igual, Entonces, bueno, traigo Imos 2-1. imos 2-1. Na xeral estamos 2-1, Bueno, eu creo que a semana pasada Bueno, dimos a ver, bastante ventaxa nesa pregunta Sí. do Valmiñor, ainda me acordo aí. Home, é que... Bueno, entón que? Lanza preguntas. Bueno, hai 5, non sei se crees 5 ou 3, polo tema de non empatar, como imos de tempo, vos diredes. Mira, eu, Nah, vai dicindo e pois mirando. sí, teño tamén algún Bueno. xoguiño. Depende o que nos fagas pensar, é o que nos fagas meditar cada pregunta. Bueno, imos pola primeira, que é unha pregunta sobre o Arousa. Sobre un xogador do Arousa. Precisamente, cantas tempadas perdeu por lesión Oumar Sidibé, o xogador de Burkina Faso. No chat, Días que que era digan no máis chat. fácil. A ver, pero que pasa? Sí que é máis fácil. Sí que é No máis fácil. Cantas Cabo. tempadas Eu perdeu? eu non teño nin idea, eu direi de tirarme un triple e punto. Sí, eu diría... Por lesión, dis? Vale, vou puntualizar isto. Vamos a ver. Temporada Non un estou falando aí da mítica escordadura de nocello que tens que estar un mes e medio. Non. Estou falando dunha lesión en mayúsculas, vale? Entonces, cantas tempadas perdeu por unha lesión. Que pasa? Por unha. Unha lesión. Tivo un accidente. Tivo unha lesión. Non, e perdeu, foi todo futbolístico. Vale. Pero foi unha lesión, solo unha lesión, non? Unha lesión e perdeuse varias temporadas. Sí, mira, din aquí no chat que metamos preguntas para que participe a audiencia tamén. Home, podes participade, agás. Se a audiencia ten controlado o Oumar Sidibé, a A participar, ver, Vieito, está claro. tiramos un triple rápido. Eu diría que... Veña, Dúas. eu Ou diría tres. Eu penso que son tres, que é un zumbao, o si dibe. tres, Mira. pero tres que pasou. Partiu que as dúas pasou, pernas, tío. En plan, quedou encallado no campo e... Veña, pois tres, decimos tres. Van ser dúas. Pois, Vieito ibas atinando, porque eran dúas. É que a min tres parece unha salvaxada, pero Eran dúas lesións de xeonllo que tanto daño fan, pois sí, Sidibé foi sufriunas, pero Veña. está xogando, leva moitos minutos veña. xogados esta tempada, por así que suposto. Veña, 1-0, seguinte, logo. veña. 1-0 pa Mou. imos falar agora do Polvorín. Estou buscando un xogador do Polvorín, un equipo de moda, creo. Un xogador do Polvorín que máis cartóns amarelos viu esta tempada. E vou vos dar unha pista, vale? Anticipo que é un xogador moi fino. Moi fino. Ten moi bo pé. Eu diría Dani Vidal ou... Dani Vidal está no Lugo? Sí, creo que sí. Ou Dani Vidal ou... Bueno, o Manu Núñez. É que Manu Núñez foi o ano pasado foi o que máis, pero creo que este ano non, Pode ser Manu Núñez. Non creo, tío. Pode ser, Ten moi bon pé. Eu diría que A min personalmente gusta moito. Eu diría que o... É que Indimil non ten mal pé tampouco. Bah, pero non diría eso de Quindimil. Eu penso, xa che digo, Non vos fiades da miña cara, eu casi que diría o que che digo, ou o capitán Dani Vidal ou... Non sei, tío. Di ti, o que ti queiras. Pode ser Jesús Gabarre tamén, non o sei, di ti. Non creo, Jesús Gabarre. Decimos Manu. Manu Núñez.
Veña, va. Manu Va, Núñez. veña. Manu Núñez, Podes- xogador vai ser fino o da capitán. Coruña. É a última resposta. Sí, sí. Correctísimo. 1-1, va, veña. Correctísimo. Estamos Por certo, aquí vou facer unha paréntese, imos 1-1, non me olvido, Pero mirad o que teño aquí, porque estabas preguntando antes por ela. Mirad que teño aquí. Sí, é que eu non la topei. Non Está sei moi o que chula, ten. está moi Esa é. chula. Pa, Está moi chulo, é que Está está moi espectac- guapa. Está esta espectacular camiseta, esa, sí. Por 10 euriños eu compraba Aí 5. estás, aí estás. Sí, señor. Busquets, Seguimos. Veña, va. Sí. Bueno, Bueno, esta é moi fácil, e para Vieito moito máis. Escoitame un pouco. Imos falar do seu clube, da Vieitoneta, do Estradense, como lle queirades chamar. Cantos goles leva Brais Calvo? Fácil e sencillo. 10. Vale, 10. eu creo que 10 ou é que non sei se marcou ahora algún. No, Creo que 10. Pois logo 10. Sí, é que vou leo con 10. Correcto, seguimos, 10 goles. Venga, vamos, ritmito, aí está. Veña, sí, Veña. ritmo. 2-1. Equipo Match ball. máis goleado da terceira división galega. Penso- E vovos dicir unha cousa, vale? Eu estou buscando un equipo, pero podedes dicir dous porque hai dous equipos que están empatados a 47 goles en contra. Vieito, penso que un é o Estudiantil, E o Pontellas. Sí, eu diría Pontellas. No, pero eu diría, Pontellas. eu casi que tiraba Estudiantil de primeiras. Bueno, vale, Escoita. Pontellas, va. Vale. No, Mira. espera. Di ti, Vieito. A ver, se dicimos un xa chega, non? Eu digo vos que hai dous equipos que están empatados. O que pasa é que hai un equipo que ten un partido menos xogado. O Estudiantil. sea que en coeficiente, goles en contra partidos xogados, Estudiantil. eu busco ese coeficiente, o peor equipo. Entendedes? Estudiantil. Incorrecto. O Estudiantil é un deses equipos que ten 47 goles en contra, pero o coeficiente que buscábamos era outro. Que coeficiente? De que estamos falando? As Pontes. Vale. Sí. Un partido menos ten as Pontes que o Estudiantil e o mesmo número de goles en contra. Ten un partido Veña, menos que seguir. Estudiantil. Veña, dalle. E agora imos ca última pregunta, quen gane gana. Veña. No, é broma. Esta é unha pregunta de opinión. Hoxe quedou un empate a cousa que imos facer. É unha pregunta de opinión. Firmo empate. Máximos favoritos a manterse na terceira división e por qué? Estuveste falando antes dos 4 que están agora mesmo ocupando os postos de salvación, pero non sei se credes que vai quedar así ou non. Eu penso que sí, a ver, penso que se pode meter o Ribadumia sobre todo, creo que o resto de equipos non van dar chegado, e sobre todo, pois, polo que dixen antes, porque creo que Arzúa e Viveiro fixeron moi boa tempada, a pesar de que non son equipos o mellor con un potencial como outros, están moi sólidos, están moi ben, e despois creo que o Barco e o Ourense Club de Fútbol están Sí. tendo bastantes boas sensacións agora e sobre todo teñen equipazo. Sí, O sea, eu, son Por exemplo, eu penso que o Viveiro a mellor sí que pode caer un pouquiño, a non ser que se fagan moi fortes en Cantarrana. Están competindo moi ben, entón sí, en principio esos 4, pero podería entrar a Ribadumia incluso o de Ourense. E pouco máis, xa o falamos que antes. opinades do Fisterra? Está moi ben. Eu- Está en racha Eu penso que co novo moi mister. ben, pero, a ver, é que é moi difícil. Son moitos puntos, son 8 puntos, e claro, ao final 8 puntos teñen que pinchalos de arriba tamén, non depende só de ti. Correcto. Bueno. Que vos parece se vos fago un xogo que para que participe tamén a xente? Moi divertido. Veña, Un xogo que me encanta, que é o de poñervos pistas e que adiviñedes o xogador. Son de terceira división. Que participe a xente aí no chat. Veña. Primeiro xogador. Futbolista lucense de 27 anos. Quen quere empezar? Veña, rapidiño, Que se nos vai o tempo. a mí estes xogos dan super fatal, eu paso. Di un, pasas, vale. Paso. Ti, Mou, dis algo ou pasas? Hola. Mou, que? Hola non é. Hola non é. Mal. Eu digo a Pedrosa. No. Xogou na canteira do Celta de Vigo. Non Mou, sei. toca a Mou, Eu. toca a Mou, va. Va. Isto ten que ir fluido para que a xente fale aí Eu rápido no paso. paso. Eu tamén, paso. Vale. Disputou 2 tempadas Paso, en paso. preferente. Na última conseguiu un ascenso á terceira. Vieito.
Veña, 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 vamos. Nin o penses, tío, vaiche sair mellor sen pensar. Paso. No, é que non me sai. Vale, Se veña. non penso, xa non me sai de ninguna forma. Mou, dis algún? Pero bueno. Isto é sorte. Non, Vale. non digo. Pista número 4. Leva 7 goles esta tempada. A ver aquí, un pouquiño máis cerca podedes andar. Perdón, un momento. A primeira pista era que Ed Lucense está en terceira división. No, de 27 anos, pero sí, é de terceira. 27 anos. Vale. A quen lle toca? Mou. Sí. Eu paso. Vale. Xeito. Eu paso tamén. Vale. 5. Compartiu vestiario con Dani Escriche, con Martín Lamelas e Martín Aguirre Gaviria, xogador do Alavés. Flipade, rapaces. Que boas pistas poño, Non sei, eu non teño nin idea tampouco. Vale. Nin idea. Non sei, é moi difícil. Mou, ti. Mou quedou pillado. Mou. No, Está pensando. anda por aí. Sí que anda pensando, pero escoita. Tu sigue pasando. Vale, pasades. Agora Paso. coidado que as pistas son máis fáciles, A quen lle toca? A Mou, vale. Menos mal, tamén. A ver. Vale. Comparte apelido cun extremo colombiano. Sí, toca a mí. A ver no chat se o adiviña alguén. Cuadrado. Ah, toca merda, toca Mou. Toca Mou, merda. Perdón. É el, non. Pero Ten que ser el. a mellor Mou quedou paralizado e non se entera de nada. Que non? Vouche dar por boa, sí. Non che iba a salir, vieito. Perdón. O sea, Mou, non che iba a sair. No, teño que recoñecelo que ganou o Quedaches... Vieito. Vale. Pois molle. Había tío, perdona, dúas Mou. pistas máis. Unha era que xoga no mesmo equipo que os irmáns Varela e... Chámase Fernando. Era a última. Ah, Chámase Fernando. Pensei que non era de Lugo, tío. Claro. Eu non sabía que era de Lugo. O sea, é que polo único foi polo da Sabedes, pista do nome do xogador. mira, douvos así, mira, así para que leva o xogo sexa tamén un pouco informativo. Con Dani Escriche xogou no Polvorín, xogou esas dúas tempadas en preferente co Polvorín. Despois el estivo de aventura polo Alavés B, onde xogou pouquiño, e ali coincidiu con Martín Aguirre Gaviria. E con Martín Lameras no Barbadás, de Ourense. Cuidado, Ali foi dar o bo de Cuadrado. Fago vos outra. Bo xogador. Podo vos facer outra. Un xogador moi xeométrico. Que me gusta moito facer estas cousas. Adiante. E preparei 3, tío, fago Adiante. dous mini. Veña, rápido que Vale, vamos. pois vou poñer esta que me fixo máis gracia. Puxen pistas máis graciosas. Futbolista nacido na Coruña. Pasade, veña, va. Ou decide un, eu que sei. Argantiños. Non. É de terceira división. Lucas verdad. Pérez. Non, de terceira división, joder. Vale, pasade. Sí. Vale, pues Manu Núñez. No. Compartiu vestiario con Santi Gegunde, Alex González e Dani Portela. Como me gustan estas pistas encantanme, tío. Eu Non paso. sei, paso. Vale. A quen empeza? O sea, como Vale, agora quen toca empeza? empezabas ti, va, agora veña. empezabas. Pista número 3. Zurdo de 23 anos. No chat xa o están adiviñando, cuidado. Zurdo de 23 anos. A quen toca? A ti, veña, que máis dá? Seguides pasar, que non te des Paso. ni idea. Como me gusta vervos as caras neste xogo. Nada, pasas, Mou. Sí. Vale. Pista número 4. Leva 2 goliños, 9 tarxetas amarelas e unha vermella. Ollo. Como eran os outros? Dixeches Coruñés 23. 23. 23, logo perdínme. Por certo. Vale, vou dicir un nombre. Veña. Álvaro Naveira. Efectivamente, Álvaro Naveira. Moi ben, Mou. Hai empate, hai que desempatar, Fago rápido o último. Podes vos... Ou como que irades. Veña, rápido. A ver, pero unha cousa solo. Rapidísimo que hai que falar un As pouco outras máis. pistas eran máis rápido que unha nave espacial. A outra era o Filipe Luís de Espiñedo, que ten o número 18, vale. Última, Vale, veña, fai- última, rapidiña. Vale. Mira, no chat xa o sabía, YGT. Xogador de 31 anos. Pasade rápido porque... Quen empeza? Empeza ti, Mou, que ganaches, veña. Pasando, no? Veña. Pablo Rey. Ui, non. Vieito, nada, no? Antes que onde? No.
Nado na provincia de Lugo. Cago en diola, son todos de Lugo, macho. Como me gusta Lugo. Para comer Lugo. Eu que sei. Paso. Moi ben, non é paso. Mediocampista. Que di Mou? Mou, que dis? Que cara de guapete se lle Por quedou. certo, mentras que Mou está paralizado, noticia de última hora, os clubes ingleses marchan da Superliga, confirmado. Sí. Vale. Mou, estás aí? Mou? Sí, creo que agora escoito. Vale, pois moi ben, seguimos. Que dixeches, mediocampista? Mediocampista de bo golpeo. Vamos. De Lugo, 31 anos. Sí. Creo que xa o sei, A ver. Conta, Xoga Mou. na Cantarrana. A ver. Xoga na Cantarrana. Non o sei. Ten un irmão que se chama Vicente. Vouche dar outra pista. É o máximo goleador do seu equipo. Máximo goleador do Viveiro. Pero que non me sale o nombre, tío. Está pelado. Que sí, home, sí. Como é, Vieito? Vieito la sabe. Vieito O sabe. irmão chamase Vicente. E el chamase... Ten Calvo. unha panadería, Escoita, ten unha escoita. panadería Mira. en Castro de Rei, creo, non? Si, ex do Villalbés, Castro, Euteiro de Rei, capitán do seu equipo, calvo forte, o 8 do Viveiro. Sí, señor, clásico. Xa Non o está. sabes, Mou. Que non me sale o nombre, Ese tío. che digo Jaimito, Xaime. Xaime. o bo de Xaime, un grande, moi bo tipo Xaime. Sí, señor. Bueno, pois xa está, Bueno. hasta aquí o meu xogo, tíos. Xa estaría, perfecto. Bueno, pois deixamos o para o próximo día. Vale. Eh, Falamos do Lugo, do Dépor a Banca e do Celta rapidamente, non? Hai que falar. Sí. Vai unha Eu horiña, penso pero bueno. que sobre todo do Lugo. Veña, Está de, vamos ver como vai a enquisa. A enquisa. A ver, a enquisa vai. Preguntamos hoxe que vos parecía a chegada de Rubén Alves ao Lugo, comentaremoslo agora. O 75% da xente de luxo, o 15% non me gusta nada e o 10% non o coñece. Bueno, esa é a enquisa de non vale furar no día de hoxe. Que vos parece Bueno, o Lugo o finde? Como? O fin de semana o Lugo, que tal o partido contra o Alcorcón? Mal. Home, xa na primeira xogada do partido xa casi lle marcan un gol. Eu o Lugo penso que era necesarísimo o de Cambio. botar a Luis César. Penso A que non Noz. tiña arreglo xa. A nós de Vila O que García. Era o que vos dicía, a vosos dous antes de que empezar o directo. Eu creo que Rubén Alves é un adestrador para proxectos desde o principio e con tranquilidade. Así, para salvar o equipo, non sei, non o vexo moito, pero bueno, esperemos que lle vaya ben nestes 7 partidos que quedan. Sí, Eu non estou seguindo a segunda división, non estou seguindo a Lugo, pero bueno, pareceme un cúmulo de despropósitos, entonces, pois... Que animalada, mirade, dende que fixemos o vídeo no que dicíamos que o Lugo era o mellor Lugo da historia, foron 6 derrotas e 4 empates. Ni máis ni menos. Estamos falando, creo que levan 14 partidos sen gañar, pode ser. Sí, sí, pode ser. Luis César fixo 5 derrotas e 3 empates. Lamentable a nós de Vila García. E Nafti xa levaba 7 xornadas sin gañar, creo. Sí. Non sei que sí. Complicada a situación en Lugo, moi complicada. Moito. Esperemos que Eu Lugo vexo fatal. Pero por Lugo sensacións, sempre, ao final sempre acaba sufrindo e sempre se acaba salvando. Espero que pase como sempre. Eu este ano creo que é diferente, porque ti normalmente cando estás aí abaixo toda a tempada, sí, podes sair para arriba, podes sacar a cabeza, pero cando estás arriba, que estás prácticamente salvado, e colles unha racha así, aparte que os equipos de abaixo están apretando tamén. É complicado, A é ti non complicado. saqué sabía que encerralo, di Manu Queixe. E tanto. Pode ser. Sacando a gadaña. O bo de saque. Sí, señor. Cuidado. Hai Bueno. unha foto que está circulando por Twitter que de feito compartirona con nós, con un vale O furar. das cabezas, non? Sí. Moi boa É imaxe. que é tal cual. Moi gore. É tal cual, sí. é tal cual. Pero o seu protagonista tamén é así, entón tal cual, sí, sí. O Lugo agora mesmo está a 2 puntos da salvación. Quedan 7. Ai. Cantos puntos pensades que ten que facer para salvarse? Quedan 7 partidos, non? 7 partidos, sí. Cantos puntos pensades que ten que facer para salvarse? Eu creo que tens que facer 13 puntos ao mellor. Son moitos, Son Sí moitísimos. que os fan, malo será. Ti sigue gafando. Bueno, pois non os fan.
Bueno, outro equipo que está un pouco mal, que tamén está nunha situación crítica, é o Depor Abanca, que caeu... Sí. 9-0. Caeu, deixémoslo en que caeu. Caeu contra un auténtico transatlántico. Claro, é que non hai máis, tampouco... Sí. É un Pero equipazo, Barça. Bo. Sí, aparte hai unha diferencia totalmente abismal co Barça, co a maioría dos equipos. Pouco máis, un pouco... Eu diría que con todos, Eu diría que con todos. O Barça é uns... A Copa do Rei este ano ganou o Atlético de Madrid, pero é algo, eu creo que circunstancial e esporádico que o Barcelona pinchara nun partido, porque realmente van moi sobrados. No, pero aparte foi nunha tarde de penaltis, o Barça tuvo opcións de gañar, pero vamos, eu o partido estaba escoitando pola radio. E tuvo opcións de, bueno, pois polo que dicían de arrasar prácticamente. Pero bueno, ao final o Atlético metiña atrás, tuvo ben a porteira, tuvo media sorte, meteronse, chegaron a penaltis e ganaron. Básicamente. E é hermoso Xoala moito nivel. Sí. Eso, o Depor que siga loitando cos da súa liga, porque o Barça obviamente está noutra liga, e pouco máis. A ver que se hai sorte... Ainda lles toca outro partido complicado agora, pero bueno. Sí, pero bueno, a ver que pasa. E xa para rematar, o Celta 0-0, non vin o partido que nos pillou aí o domingo en Boiro. Supoño que non houve moita historia, non? Bueno, o Cádiz fixo un pouco o seu partido, nada. O Cádiz o Álvaro Cervera era moi consciente de que saindo un pouco a polo Celta, como fixo na primeira xornada, bueno, como fixo na primeira volta en Balaídos, iba a chupar, iba a recibir, entonces, bueno, pechouse atrás, intentou rascar un punta, conseguiu, o Celta tamén sin Santi Mina, tal. E bueno, parece que o Celta xoga mañá en Carreal, se gaña, ponse 6 puntos, pode albiscarse aí unha pequenísima opción de meterse en Europa, pero bueno, creo que se mañá non se gaña... De meterse en Champions, Vieito. Champions está máis complicado. Porque agora hai 3 equipos que non. No, espero que a Superliga non se leve a cabo. Mañá tamén hai terceira división. Xogan Rápido de Bouzas, creo, tamén Estudiantil, os partidos adiados. Non me acordo cales son exactamente, pero mañá hai terceira. Sí, señor. Bueno, estaremos atentos. Pois ata aquí, non? Deixarémolo, que son as 12:05, a xente quere ir dormir e xa baixamos bastante o número de espectadores. Así que... Sí, señor. Despedimos. Vémonos na próxima, logo. Sí, recordamos, camisetas de Non Vale Furar xa a venda, as nosas redes sociais podedes pedilas. Moitas gracias a todos por estar aí. Aí está. Sí, señor. E outro que dixemos, posiblemente para a próxima semana, ou como máis tardar dentro de 2, estaremos en Twitch. Seguídenos vendo que imos subir a Canle cousas interesantísimas. Podemos decir que se vienen cositas. Sí, claro, a semana que ven cumplimos un ano, claro, ímolo facer en Twitch, se o facemos en Twitch, e veñense cousas, coidado, ollo. Así que moi atentos. Están atentos. Vamos dormir logo. Imos dormir a mona, vamos. Veña, un saúdo a todos, moitas gracias. Moitas gracias, xente. Seguiremos falando do fútbol.